Benvidos, benvidas a outra conversa máis deste podcast de Orgullo Galego. Xa estamos entrando no verán, pero a idea é poder seguir producindo máis programas tamén para que poidades escoitar nas vacacións. Agora estamos xa de cheo no San Xoán. Como sempre, sabedes que temos aí conversas subidas e temos con Felipe Castro gravada no propio 2025 unha conversa análise non sobre a celebración do San Xoán, sobre como lle está a afectar a sociedade de consumo, o papel das institucións, etc. Temos tamén outra sobre ritos e tradicións do San Xoán, co antropólogo Rafael Quintía. Tamén temos outra sobre pequeniño caderno sobre as ervas o San Xoán e como preparar o cacho. E ademais de todo iso, na páxina web do Orgullo Galego tedes artigos relacionados e xa recentemente sabedes que, para que non o saiba, lanzamos un pequeno caderno que é unha recopilación de todo o contido que sacamos sobre San Xoán nestes anos e tamén no que está sendo complementado con información de libros e diferentes estudosos e expertos do San Xoán. Podedes descargalo en orgullogalego.gal, é un libro completamente de balde, tedes refráns, ditos, ritos, lendas, mitos, un pouquiño de todo, unha achega inicial, non iniciática para a celebración do San Xoán e que está a ser un éxito porque, no momento no que gravo isto van unhas 24 horas e xa entraron máis de 1000 persoas, así que, iso tamén serve pois para poder leválo a moitas casas e poder seguir facendo máis cousas. Hoxe, nesta conversa, xa veríades no título, pero vamos a falar tamén sobre etnobotánica, sobre as ervas que fan parte do cacho de San Xoán, as súas propiedades, o seu significado, e tamén a profundizar un pouquiño sobre como esta relación co mundo da etnobotánica explica tamén a relación co territorio. E para iso temos connosco a Pili Silva. Ela é traballadora social, mediadora acreditada polo Ministerio de Xustiza e artesá certificada pola Xunta de Galicia. Como traballadora social desenvolveu a súa traxectoria en entidades de atención sociosanitaria e do terceiro sector de acción social. Exerce na actualidade como docente impartindo formación profesional reglada no ciclo superiores de integración social, educación social, animación sociocultural e turística, e tamén no ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia. Tamén actualmente está a cursar o grau en Antropoloxía Social e Cultural, é autora de 4 libros de formación sobre atención sociosanitaria a persoas en situación de dependencia, sobre actividades educativas e tempo libre. E tamén coautora, xunto co antropólogo Rafael Quintía, do libro Plantas medicinais e remedios curativos de etnobotánica galega, que, por certo, tedes á venda na nosa páxina web, podedes facervos con ele, un libro moi interesante que veñen de sacar hai uns meses. Con ela vamos a falar de todos estes temas que citei, así que vamos a darlle paso e vamos comezar coa conversa. Moi boas, Pili. Moi boas, Borxa. Que tal? Espero que, porque, a xente que nos está a escoitar non o sabe, pero gravamos un pouco máis tarde porque íbame moi mal ao micro e a cámara, pero supoño que agora xa me levarás ben, verdade? Sí, perfectamente. Son as cousas de andar ao redor das datas do solsticio que Claro. pasan estas cousiñas. Pasan cousas raras, sí. Eu sempre que... De feito, non sei se é o solsticio ou, no meu caso, un solsticio permanente, porque sempre que gravo pasan cousas raras. Pois nada, agradecerte que fagas parte desta conversa, que non o comentei antes, pero que a xente tedes disponible en formato podcast no iVoox e no Spotify, e tamén en vídeo no YouTube, por se queredes velo con imaxe. E nada, como digo, darche as grazas por facer parte desta conversa tan interesante. Para min é un honor. Vamos a meternos xa en materia, porque non temos moito tempo, entón eu quería entrar xa de cheo no mundo da etnobotánica. Entón, para entrar aí, primeiro sí que me interesa que nos definas un pouquiño o significado que ten a etnobotánica, porque eso pode servirnos tamén para entender do que vamos a falar despois, non? Pois paréceme un comezo interesantísimo. Pois, cando falamos de etnobotánica,
estamos falando dunha ciencia, é unha disciplina que estudia a relación entre as persoas e as plantas. Non é simplemente identificar especies vexetais ou coñecer as súas propiedades medicinais, senón que a etnobotánica o que intenta é comprender como as sociedades humanas perciben as plantas, como as utilizan, que significado lles atribúen e como ese coñecemento se vai transmitindo ao longo das xeracións. A etnobotánica é unha disciplina extraordinariamente rica e nela conflúen saberes moi diversos: ecoloxía, botánica, lingüística. Vou poñer como unha especie de exemplo. O sabugueiro, dende a botánica, o identificamos como Sambucus nigra. É gracias á ciencia da botánica que sabemos as súas características biolóxicas. Da ecoloxía, pois nos explica por que aparece con frecuencia preto das aldeas. A ecoloxía dinos porque unha especie pois habita nun territorio e non noutro. Da farmacoloxía sabemos as propiedades medicinais, as propiedades que ten a planta. No caso do sabugueiro, sabemos que hai uns principios activos que conteñen as flores que son diferentes a que conteñen os seus froitos. E tamén nos di a farmacoloxía que os froitos cando están verdes son tóxicos. Pero tamén conflúe a lingüística, que nos axuda a saber, a través dos nomes populares das plantas, pois as súas funcións ou como eran percibidas no territorio. Por exemplo, no sabugueiro hai localidades que o chaman vieiteiro. Tamén vemos a antropoloxía, nos mostra que o sabugueiro forma parte dos remedios tradicionais medicinais, pero tamén forma parte de ramos protectores. A antropoloxía e etnobotánica van da man, nos axuda a estudiar como as comunidades interpretan as plantas, que significado cultural lles atribúen, como a integran nos seus rituais, nas crenzas, na vida cotiá, pero tamén conflúe a economía, porque as plantas, os elementos vexetais, formaron parte do alimento, formaron parte dos tintes, de fibras. Moitas paisaxes foron conformadas en relación a toda esta actividade económica de diferentes comunidades. E, como non, da historia, que nos axuda a entender como estos coñecementos foron transmitíndose ao longo do tempo. E remato dicindo que se poñemos a mirar a etnobotánica pois nas ervas de San Xoán, descubrimos que non estamos nunha simple listaxe de plantas, senón que estamos estudando séculos de observación da natureza, experiencia acumulada, memoria colectiva e relación cun territorio. De todo isto, pois nos fala a etnobotánica. De feito, voume saltar unha pregunta, non? E é que, claro, falamos pois, das propiedades que teñen as plantas, non? Pero e entraremos logo no tema do cacho de San Xoán, pero cando falamos do cacho de San Xoán e desta recollida de ervas, tamén falamos, non, da relación que teñen as persoas co entorno, non? Co seu entorno máis inmediato, ademais. Sí, sí, a eso xusto que estás dicindo lle chamamos patrimonio biocultural. É un concepto relativamente recente que nos axuda a entender a relación da biodiversidade, a relación co territorio e a relación coa comunidade, coa cultura. E nos axuda a entender que estas realidades non son realidades separadas, senón que evolucionan e evolucionaron xuntas. As persoas observan a paisaxe na que viven, aprenden a coñecer as súas plantas, desenvolver usos, crenzas, tradicións ao redor delas, e isto acaba, todo este coñecemento acaba conformando parte da súa identidade cultural. Realmente, se volvemos outra vez ás augas de San Xoán,
podemos consideralas como parte do noso patrimonio. Nelas conflúen esta diversidade biolóxica do territorio e a memoria cultural das comunidades. Hai unha fonda relación entre a natureza e as persoas que habitan o territorio. Efectivamente, porque tamén falando non das servas de San Xoán, claro, falamos das servas, do cacho, pero todo iso non podemos desligalo da data que é no momento no que se dá, non? E entender, por lo tanto, o significado desa data, non? Aí entraraste un poquinho máis, pero o período do solsticio é unha noite fronteiriza, non? Ou seja, hai todo un simbolismo que explica tamén o significado das servas, non? Pois tal cual, eu creo, comparto contigo que para entender realmente o San Xoán hai que comprender que non estamos diante dunha data calqueira do calendario. Isto tamén é estudiado dende a etnobotánica. Sí que é verdade que se poñemos unha mirada pois astronómica, sabemos que estamos ao redor do solsticio de verán. Este é o momento no que o Sol alcanza a súa maior presenza no ceo. E os días pois teñen a maior duración. Pero tamén é verdade que despois deste momento, desta noite, o ciclo comeza a cambiar e os días empezan a acurtar. Temos isto que é fundamental, é unha noite no que cambia o ciclo, é unha noite de tránsito. En antropoloxía falamos de este tipo de momentos especiais como momentos de liminaridade, como unha fronteira entre un ciclo que aínda non acabou e outro que acaba, que aínda non vai a comenzar. Por exemplo, o amencer, que aínda non é noite, pero tampouco é día, ou pois se nos poñemos no linde dunha porta que nin estamos dentro nin estamos fora. A noite do San Xoán sería xusto ese momento. E estes momentos nas diferentes comunidades eran observados, eran vividos, eran sentidos como momentos donde todo é posible, donde o tempo ordinario cambia e esos límites vólvense permeables. Decían que é como pode suceder todo o extraordinario. Na noite de San Xoán podemos ver mouras, podemos escoitar as campás dunha aldea asolagada, podemos ir á procura de tesouros e podemos ver a flor do fento, sabendo que o fento non dá flor. Podemos ver e coller a flor da auga, sabendo que a auga non dá flor. É un tempo extraordinario, pero tamén é extraordinario no que conflúen o mellor estas enerxías negativas e o momento en que as meigas pois poden aparecer. E isto axúdanos a entender todos os ritos que hai na noite de San Xoán, ritos oraculares que podemos establecer prácticas para saber que nos vai acontecer no futuro. Isto o que estou comentando pois está en grimorios medievais, como por exemplo o Ciprianillo, pero tamén nos falan de prácticas propiciatorias para provocar abundancia, fertilidade e prácticas, sobre todo, para protexer neste momento que o extraordinario pois está a acontecer. E de todo isto o temos condensado nunha noite. E as servas de San Xoán pois condensan toda esta ritualidade e simboloxía. Porque, de feito, bueno, entrando xa en materia do que é o cacho de San Xoán, non? Aí a pregunta, hai parte que ti xa respondiches, non? Porque moito máis que apañar ervas, aí conflúen varios elementos, non? O orballo, a luz da lúa, bueno, 50.000 elementos, non? Pero sempre penso, por que se fai na tardiña do 23 ou 24, non? Por que non se fai durante a tarde ou a mañá, etcétera? Non sei se iso ten algún tipo de explicación.
Pois, bueno, Borxa, eu vou dar a miña interpretación, pero quero dicir, é unha interpretación. Porque isto reflexionei-no e pensei no, porque dende a etnobotánica e as tradicións e a tradición oral o que nos din todas as persoas e o que así está documentado é que, por exemplo, para que unha herba teña o máximo potencial medicinal, cando temos que recoller para facer un preparado medicinal, é a primeira hora do día, cando o orballo xa se disipou, pero aínda non dá o sol a esa herba, a esa planta ou a esa flor. Pero xusto no San Xoán, o que nos din é que temos que recoller as plantas a tardiña, o que estás dicindo. Entón, a min o que me chega, o que me dá a pensar é que esa planta, esa flor, esa folla, o que estivo recibindo durante todo o día é o sol, está cargada. Entón, como estamos falando de simboloxía e de rito, eu considero que nos din de collela a tardiña para que esa flor este cargada durante todo o día dese poder da luz, dese poder que representa o sol. E si se recolle na tardiña para xusto despois pois introducilo pois nese recipiente con auga e se queres pois falamos como se fai ese cacho ou como se fan as herbas de San Xoán. E o que decías, e apunto así rapidamente, que as herbas de San Xoán ou o cacho, pois eso, non é simplemente unha mistura de herbas, senón que está como unha pequena representación pois simbólica do noso mundo. É como se dixéramos unha cosmoloxía popular en miniatura. Temos a auga, temos as plantas e temos o orballo. Esta auga que non provén da chuvia, pero que conecta a terra co ceo. Moitas veces non lle damos importancia a este elemento, pero considero que é fundamental. Realmente é como o elemento que propicia que estas plantas teñan todas estas virtudes, non? E xunto co tempo está recollida na tardiña antes de que chegue a noite e con todos os elementos, pois temos toda a simboloxía rica que nos dá as herbas e a noite de San Xoán. E hai unha simboloxía moi potente, non? Co tema das ervas tamén, os que temos a sorte de poder ter mamado iso dende pequeno, pois sempre había o medo ese si as meigas entraban, facían algo na auga das ervas, e logo temos o tema do orballo sobre a erva, ou da flor de auga, que é un tema super interesante, non? Ou seja, quero dicir, é como ten moitísimas ramificacións, non é simplemente preparar un cacho, o sea, hai moita relación de mitoloxía, de crenzas, de rituais, etcétera. Sí, como di Rafa Quintía, non debemos de perder a visión de estrutura do rito. O mellor agora, pois, quedámonos con certos elementos ou coa importancia de que temos que incorporar, pois, unha especie concreta de herba. Pero o importante son como se entrelazan, como se relacionan todos os elementos e toda a simboloxía que hai ao redor deles. Paréceme realmente, como decíamos ao principio, que é un patrimonio vivo, é un patrimonio extremadamente rico o que está a punto de acontecer na noite de San Xoán, na tarde anterior do preparativo. E podemos poñer a visión no que dis, no simbolismo, no rito, na diversidade que temos de plantas, en todos estes elementos que conforman o cacho, porque eu pois non me meto no tema do lume, pero eso tamén creo que podería dar para falar bastante. Efectivamente. E o certo que, bueno, moitas veces cando se fala do cacho, non? Hai xente que che di son 7 herbas, son 9, esta nós non a usamos aquí, si que usamos outras, non? Pero que é certo que hai unha
hai máis de 40 especies documentadas, non? Non hai unha listaxe única, varía segundo a zona, vamos. E isto está relacionado co que decíamos antes da etnobotánica. A etnobotánica non se entende fora dun territorio. E realmente as ervas de San Xoán o que nos están falando é dunha paisaxe, dunha contorna, dun territorio. Poderíamos dicir, isto é unha apreciación miña, que temos tantas ervas de San Xoán como aldeas ou incluso familias. Están documentadas, como dis, sobre 40, non? Polos grandes etnógrafos, pero realmente sabemos que existen moitísimas máis. A xente que mantivo vivo o rito nos fala de especies que non están documentadas, pois, por exemplo, por chivite ou por fraguas. Claro. Sigue vivo, temos moitísimas especies e o importante é entender a simboloxía de esas especies. Non é tan importante se eu non atopo lavanda ou non atopo artemisa, non é tan importante ir a por esa planta como identificar as plantas, recoñecer a relación que se ten, que ten a comunidade a contorna con esa planta e a simboloxía que ten. E aí podemos facer o noso cacho. Considero extraordinario pois que se poña en valor as 7 ervas de San Xoán, pero como lle contaron un día a Rafa Quintía, en San Xoán todas as ervas son de San Xoán. E paréceme unha frase pois moi potente. Todas as ervas en San Xoán son as ervas de San Xoán. E que ademais a gran maioría das veces collías o que tiñas no teu entorno máis inmediato, dentro, bueno, na túa finca ou nos arredores, non, da casa, ou seja, non era algo que tivéramos que ir a esta zona a coller, non, era o que tiñas máis inmediato e por eso supoño que aí moitas veces hai follas laranxeiro, de vide, bueno, 50.000 cousas, non? Sí. E unha cousa que dis, enlazando pois co tema de tanto de remedios medicinais como de plantas máxicas, o que as persoas nos din son que coñecen esos remedios e teñen a simboloxía en certas plantas, son plantas coñecidas da contorna, non son plantas exóticas, son as plantas, como dis, que tiñan na horta. E quería tamén apuntar, porque antes esqueceuseme, que todo isto é algo a nivel comunitario. Cando se recollen as ervas de San Xoán, moitas veces ti vas á horta da veciña ou do veciño porque ten unha planta, son identificadas, están na contorna, conforman unha paisaxe, por eso non resulta estrano pois que as ervas que se utilizan na costa sexan diferentes ás ervas que se utilizan pois en zonas de montaña, porque a paisaxe, a contorna, o territorio son diferentes, pero que sí é que a simboloxía é a mesma. E isto é moi importante. Vamos entrar de cheo nelas, polo menos nas principais, digamos, non? Vamos ver un pouquiño tamén, pois porque, como digo, teñen tamén un nome científico que axuda na actualidade a identificalo, aínda que os nosos antergos non necesitaban nomes científicos porque xa sabían e coñecían todo, non? Pero, bueno, é un tema interesante saber as súas propiedades, o nome científico, o simbolismo, etcétera, non? Entón, bueno, sempre poño aquí unhas imaxes das que fixen eu para Orgullo Galego, non? Pero, bueno, como falamos hai moitísimas máis, pero eu diría eso, de como ves entrar xa en materia e ver un pouco tamén, porque é interesante ver o significado e as propiedades que teñen, non é apañal e xa está. Perfecto, Borxa, perfecto. O que si decir, pois que podemos falar de algunhas delas, como dis, sabendo que hai moitísimas máis, pero eu creo que unha das cousas importantes é o coñecemento.
saber identificalas, saber para que se utilizaban, saber a súa simboloxía. Entón, isto permítenos, aparte de identificar esas plantas, se non atopamos, pois o mellor apañar algunha outra que pode ter pois a mesma función. Se queres, pois non sei, podemos comenzar polo fiuncho. Bueno, é unha planta que a min pois me resulta especialmente significativa nas ervas de San Xoán, pero tamén nos ramos protectores que se fan na propia noite de San Xoán. Bueno, comento así brevemente unhas pinceladas. O mellor decir xa para todas que cando fale das propiedades medicinais, dos principios activos ou dos remedios, pois comentar que sempre hai excepcións e temos que ser pois prudentes á hora de facer un remedio medicinal, non? Bueno, pois tendo en conta esta prudencia, pois nos metemos de cheo no fiuncho. Bueno, pois como nome científico ten o nome de Foneculum vulgare, e o interesante aquí vai que os seus froitos conteñen aceites esenciais. Uns aceites esenciais e uns compostos fenólicos que explican o seu uso tradicional como planta digestiva. Durante moitísimo tempo o fiuncho utilizouse e utilízase para aliviar gases, espasmos intestinais, esas digestións pesadas. E este uso tradicional é recoñecido pola Axencia Europea do Medicamento. Quero decir que hai un organismo oficial que o que fai é certificar que hai moito tempo que diferentes comunidades utilizaron o fiuncho para estos remedios. Non é só unha planta medicinal, senón que utilizamos no tema na cociña. É moi significativo porque para cocer castañas poñémoslle o fiuncho, pode ser polo seu sabor, pero tamén pode ser o que decíamos antes, por estas propiedades para aliviar os gases. Noutras zonas a utilizan cando cocen legumes. E a nivel simbólico, pois ten unhas características que, bueno, que vou a comentar así brevemente. Unha é unha versión do mito de Prometeo que conta que o lume roubado aos deuses foi transportado por un talo de fiuncho. Se ben é verdade, era un fiuncho gigante, pero era un tallo de fiuncho. E hai outro mito, outra lenda que me resulta moi significativa, que é a que nos di, que, bueno, está o conta Plinio, que non é como lenda, senón que Plinio recolleu que as serpes, ao cambiar de muda, despois xusto de cambiar de muda, van cara ao fiuncho para volver a ver. Por eso, o fiuncho é identificado como unha planta pois para a lucidez, para poder ver máis alá. É unha planta con gran simboloxía. Tamén en Grecia ten unha simboloxía tamén bastante potente, pero creo que non imos a ter tempo de meternos de cheo en todo. E se queres paso a comentar outra. Ben, non sei se tes por aí, porque a min sí que me interesa esta sobre os estalotes, porque eu sempre que publico algo, sempre hai xente que di eso non se usa porque son velenosas e tal, pero certo que está amplamente recollido como uso do cacho de San Xoán, non? Sí, pode ser, bueno, que científicamente lle chamamos digitalis purpúrea, en algunhas zonas chamanlle o estalote, noutras croques, outras de dadela, bueno, é unha planta espectacular, eu na miña zona lle chamamos estalote. Bueno, en outras zonas chamanlle San Xoáns. E o que decíamos da lingüística ao principio da nosa conversa, que a lingüística nos di moitas veces a funcionalidade da planta, para que se utilizaba ese nome
nos vai a decir, pois, por exemplo, non sei, o dente de león, o Sí, dente de león é coñecido como dente de león pola súa forma dentada da folla. Noutras zonas chamanlle mexacán, porque é diurética. Pois na Digitalia, que eu lle chamo estalote, nalgúnas zonas chamanlle sanxoáns, porque igual que o hipérico é unha flor que florece, unha planta que florece xusto nestas épocas. A súa simboloxía é totalmente abraiante. Nalgúns sitios en Europa chámanse dedales de fadas pola súa claro. forma. E aquí, por suposto que se utiliza para o cacho de San Xoán. Pensemos que o cacho, as augas de San Xoán, é para utilizar vía tópica, é para utilizar para o lavado de cara e para o lavado de corpo, non é para inxerir, sí? Claro. O digitalis, o estalote, como dis, é unha planta potencialmente perigosa, é unha planta tóxica, pero coidado, é tóxica porque ten uns principios activos que están utilizados pola cardioloxía moderna. Foi unha planta que sí que se utilizou como remedio natural e que agora a farmacoloxía o que nos di é que non podemos utilizalo a nivel doméstico pola súa potencialidade. E isto pareceme moi interesante, porque é unha planta medicinal, pero a vez é unha planta perigosa, é unha planta fronteira. Ten moito sentido que este no cacho de San Xoán. Esta dualidade entre o que é un remedio e o que é o veleno. Por suposto, sí que está documentado. E, bueno, a miña nai, nas súas augas de San Xoán, non falta o estalote, tanto pola Claro. súa cor como que representa. E logo tamén unha que vexo que non todo o mundo usa e que xera tamén debate, non que non sei se ti a tes tamén estudada, que é o propio fento. Ai, sí, sí. Bueno, o fento é unha planta, bueno, creo que introduciría todas as plantas dicindo que é unha planta fascinante. Vou intentar conter emoción. O fento, pois tamén é diferente ás outras, porque o fento é unha planta polas súas características, que podemos comentar así brevemente, ten unhas características moi singulares e que, por suposto, en moitos sitios están utilizadas nas augas de San Xoán. É unha planta pois que nos fala máis de misterio que de saúde. Non, actualmente o fento non é utilizado como un remedio medicinal, pero sí que está documentado, está documentado en diferentes manuais que era utilizado, por exemplo, para as persoas peregrinas que viñan a Compostela, pois utilizaban moitísimo fento para poñer como na base dos pés, para facer emplastos, pero actualmente polos seus principios activos non está recomendado. Pero sí que ten unha simboloxía moi potente. Hai unha lenda que nos din que na noite de San Xoán podemos atopar a flor do fento. Esta lenda non só a recollemos en Galicia, senón noutras partes de Europa. Se alguén fora capaz de atopar a flor do fento que só nace na noite de San Xoán, sería capaz de descubrir tesouros ocultos, comprender linguaxe de animais, coñecer pois esos segredos escondidos ou acceder a unha sabedoría pois que está reservada a todas as persoas, salvo quen recolla esta flor. E o que sabemos é que o fento non ten flor, pero xusto nesta época extraordinaria é o momento que diferentes tradicións
din que as podemos ver. E o que ti dis, non en todas as localidades utilizan o fento, e hai unha especie de fento que é utilizado, o que lle chaman o macho, que Sí, o que nos quere decir que é unha folla de fento pois de características robustas, que só é aparecer, só é habitar en terrenos moi húmidos, e aquí o que pode significar, pois nestas augas de San Xoán, introducir esta flor de fento é o acceso ao misterio, é esa fortaleza que esta simboloxía non a ten ningunha outra das ervas que podemos atopar. de feito, bueno, bueno, iba a decir complexo, non? Pero ten o seu aquel, diferencia o fento macho, Sí, sí, non ten, bueno, hai tantísimas especies de fentos que sí, sí, sería, bueno, é como, non sei, alguén que teña moitísima vocación poñerse a estudiar e a identificar todas as especies de fentos que temos aquí na nosa contorna. E sí que é verdade que temos recollido que en algunhas localidades utilizan o que chaman fento macho, e noutras localidades recollen a fenta, que sería o fento femia. Entón, claro. temos recollido as dúas versións, non? Do fento para incorporar o noso cacho. E tamén é unha planta pois potencialmente, polos seus principios, potencialmente tóxico, pero temos que estar cunha tranquilidade porque non imos ingerir, non se bebe esa auga, a función que teñen as augas de San Xoán é purificarnos, é lavarnos con elas. Entón, todos os principios activos das plantas que, a través do orballo da noite dese tempo de maceración en frío, van a pasar a auga, son totalmente pois seguras para a pel, non sendo que alguén pois teña unha alerxia específica. Claro. E logo tamén outra que é fundamental, non? Ou que polo menos sempre cando falamos o cacho e das ervas de San Xoán é a malva, non? Bueno, a malva, se me permites tamén a macela, porque van un pouquiño da man. Claro, Malva e macela que representan como esa suavidade. Os claro. principios activos da malva e da macela non teñen nada que ver, pois os principios activos da malva, que é unha planta que eu considero como moi nosa, son mucílagos neste caso. Os mucílagos son uns principios activos que o que fan é crear como unha película protectora das mucosas. Entón, a malva é utilizada e foi utilizada, pois, por exemplo, cando temos irritación de gorxa, con esos mucílagos, pois o que nos fai é ter esa capiña protectora e nos alivia un remedio pois efectivo. Xusto esta suavidade que acabamos de decir destos principios activos que ten a malva é o que se representa no cacho. A malva, decía antes que é como a macela, porque para min son como plantas, para min, como plantas humildes, non? Sí, Están ao noso redor, son as súas flores, son moi vistosas, moi bonitas á vista, pero á vez son fráxiles. E no noso organismo o que fan é un coidado, o que fan é acompañan a vida das persoas sin casi facer, non son grandes plantas, non son grandes remedios, son os remedios medicinais do día a día, cando eu me atopo cansada, cando me atopo mal, cando me comeza a picar a gorxa, e aí cando utilizo estas plantas. A malva o que dá é esa serenidade, esa humildade,
ese coidado e o aporte que lle dá o cacho. E digo humilde porque non ten grandes lendas como o Romeu ou a Flor do Cento. A malva está aquí presente, pero sin gran mitoloxía. Claro. E tamén unha que eu, polo que teño visto, non se usa en todos os lados, non? E que incluso está moi relacionado cos maios e tal, non? É a xesta. Sí, a xesta, o codeso, sí que é verdade que non se utiliza, utilízase en moitos sitios para as ervas de San Xoán, pero sí que é verdade que non é unha planta que a xente como que a teña Claro. como Sí, sí, sí. identitaria, aínda que forma parte de todo o noso territorio. O codeso, a xesta, pensemos que tamén simplemente mirar un momentiño pola fiestra ou ir a dar un paseo polo monte, que está en flor, que simboliza esta abundancia, esta fertilidade, a xesta, o codeso, foi utilizado con moitísimos usos nas sociedades tradicionais e agrarias, pois camas para o gando, realizar vasoiras. Non atopamos remedios medicinais con elas, porque sí que teñen uns principios, por suposto, químicos, sí que teñen, pero a nivel de remedio medicinal, pois non teñen funcionalidade, pero sí que foron moi usados nas comunidades tradicionais e incorpóranse o cacho xusto por esa capacidade de trasladar o simbolismo da fertilidade, da abundancia, deste estar en flor. Tamén temos lendas ao redor de estas plantas que probablemente tamén eso faga pois que estén presentes nas nosas ervas. Claro. Levamos unhas cuantas tocadas xa, pero vamos ver algunha máis. Por exemplo, vamos a ver, aí, unha que tamén quería citar eu, non, que era do Romero, que tamén, bueno, é parte do cacho, aínda que tamén non en todos os sitios, non? O romeu, igual que o ciuncho, son plantas con un extraordinario aroma. Sí que se utiliza, como decimos, nalgúnas localidades, porque que cada localidade, cada aldea, pois eso, cada familia, pois realiza ou incorpora as súas ervas, as plantas que ten o seu alcance e que coñece e identifica. Que, Claro, se me permite solo un segundo, hai que ter coidado porque está ben, pois eso, poñer fotos e que as persoas sexan responsables un pouquiño antes da recollida, porque vemos que a xente confunde o fiuncho coa cicuta, e a cicuta é tóxica, pero é tóxica, quero decir, que é tóxica se xa. eu a recollo e logo boto as mans á boca. Entón, bueno, temos que ter como esa especie de precaución. O romeu é unha planta aromática por excelencia. É normal que este no cacho de San Xoán, tanto polas súas propiedades medicinais como pola súa simboloxía. Cambiou, bueno, antes coñecíamos cun nome científico, agora o coñecemos como Salvia rosmarinus, é rico en aceites esenciais, en compostos fenólicos, en ácido rosmarínico, e era utilizado pola súa capacidade de estimular, non? Sí, Estimular tradicionalmente favoreceu a digestión, utilizouse para aliviar molestias musculares, activar a circulación, utilizábase en baños, en fregas, a nivel tamén con infusión. Bueno, non vos comentei como poderíamos
utilizar estas ervas a nivel medicinal, pero queda para outra. E agora estás estudiando moitísimo as propiedades medicinais que ten o romeu a nivel do sistema cognitivo. E pareceme moi interesante isto porque todas as lendas asociadas ao romeu teñen un punto en común, que é a memoria. Entón, está presente en ritos de paso, está presente ritos de paso como, por exemplo, das parellas que pasan de vivir separados a comezar unha vida xuntos, pois no rito do casamento aparece o romeu. Aparece o romeu tamén en ramos cando falece unha persoa querida. E hai unha lenda que ten que ver coa tradición cristiá, pero pareceme moi interesante porque chega ata incorporarse esta planta á tradición cristiá que di que a Virxe María, pois cando fuxiu a Exipto, quitou o seu manto azul e o deixou nunha planta de romeu. Cando sacou o manto, cando o foi buscar, o romeu estaba florecido e por eso explican que o romeu teña esas flores pois desa tonalidade azul ou grisácea. Está utilizado para saumar, para fumigar, tanto espacios comunitarios como espacios familiares. É unha planta que fala deso do recordo, da protección, da renovación e actualmente a nivel simbólico pois utilízase moito pois como limpeza polo seu aroma. Pero sí que é verdade que é unha planta dentro de moitas outras que ten grandes principios activos utilizado como remendo medicinal que se incorpora ao cacho. Claro. E tamén, bueno, fomos tocando varias, non? Realmente hai moitas máis que non nos vamos a meter hoxe porque senón daría para moito máis, pero sin profundizar, cítanos, pois eso, 3, 4, 5 máis que penses tú que son fundamentais no cacho, non? Porque logo tamén, claro, esa é outra, fálase de 7, pero realmente, eu polo menos o que levo visto moitos anos, hai xente que a xente vella botáballe todo o que tiña ao redor, casi sempre eran ese número impar, non? Pero botábanlle 11, 13, moitísimas, vamos. Sí, e incluso hai localidades en que botan 3 poliñas da mesma planta, non? Pois, Claro. por exemplo, collen a artemisa, pois botan 3 poliñas da artemisa. Isto tamén o recolleu Rafa Quintía, pois eso, que tamén resulta significativo. Temos moitísimas, mira, pois dende o que falamos antes do sabugueiro, por este poder como protector e un remedio medicinal, Herba Luisa, temos o chuchamel, temos a ruda. Claro. Temos a ruda incorporada ás augas de San Xoán, que rompe como esta dinámica que estamos falando de plantas que ulen, que arrecenden, non? De xeito gustoso, pois a ruda rompe como esa fórmula, non? Temos espadana, que tamén se utiliza en ramos de protección, o temos incorporado en algunhas localidades o cacho, cardos, temos o tromentelo, temos lavanda, temos a roseira, que tamén se facía, aparte das augas de San Xoán, este cacho faise nalgunhas localidades a auga de roseira brava, Claro. e que tamén ten moitísimos principios medicinais. Que máis? Bueno, o mentraste, non? O loureiro. E o que dis tamén é moi significativo. Tamén temos cachos onde se pon a folla de nogueira, a de vide, pero a de vide branca, figueira,
ramas de carballo, de limoeiro, de laranxeiro, e noutros sitios dinche como ides incorporar árboles froiteiras. Pois Xa, sí, o cacho é como se fora, bueno, pois unha representación da nosa contorna, do noso claro. territorio, da nosa paisaxe. Sempre digo que agora sempre, moitas veces, a ver, cales son as 7 principais, tal, e antes a xente, obviamente, sabía o significado de cada unha, pero non se mataba tanto en ten que ser esta e esta. Botaba pa diante, había moitísimas, o que tiña no seu entorno, e facíao dun pouco máis sinxelo do que agora que ás veces nos pelexamos se non son 7, son 9, se non son xusto as 7 principais, incluso todos os anos vemos artigos a 7 plantas tal, claro, non son 7, bueno, eso son Sí, cousas que verémolo agora, non? Que supoño que tamén ten que ver un pouco con esa desconexión que temos coa natureza que non había antes, pero sí que de un xeito moi breve, porque estamos entrando no final, sí. sí que che quería preguntar, ¿no? Que, bueno, estes rituais atopámolos, esta relación co mundo vegetal está presente nesta data en moitísimas outras culturas, non é algo Sí. exclusivo do territorio galego. Sí, sí, exacto. Sí que é verdade que, como todos, todos os ritos, aquí ten unhas características específicas, pero en moitas outras localidades, pois temos ritos e simboloxías asociadas á noite de San Xoán e ás servas de San Xoán. Por exemplo, Suecia celébrase o Maisomma, que é como elabóranse coroas vexetais onde as ervas ocupan este lugar central. Pero tamén temos en países bálticos que Sí, recollen ervas durante toda a noite, tamén se lle atribuyen propiedades especiais. Relacionado col solsticio, temos en diferentes lugares. Isto é moi normal e podería ter explicación de que estamos falando pois dunha simboloxía, dun rito, dun tempo pois moi anterior e que fai que teñamos espallados bueno, pois en diferentes lugares do mundo estas celebracións. Pero tamén é verdade, Borxa, que o mundo vexetal está moi vencellado ás persoas. claro. Entón, xa non é só no solsticio, senón é pois dende as árbores da vida, a flor do loto, temos moitísima simboloxía que o que nos di é que a natureza e o mundo vexetal estivo vencellado ás persoas e á comunidade dende sempre. Dende os principios dos tempos, é así. Exacto. E sobre eso, aproveitando iso que dis ti, non? Estamos vivindo nun contexto, non, de desconexión total da natureza que, bueno, tense falado moito, non? Que obedece a ese abandono do mundo rural e de toda esa concepción que había no mundo rural. Estamos nun mundo urbano, industrializado, desconectado completamente da natureza. Agora temos todo nun supermercado, temos farmacias, ou seja, antes non era así, non? E é curioso porque nos últimos anos houbo un boom en cuanto que a recollida das ervas, non? Vese que é bo, non? Que a xente se interese de novo. Moita xente non o deixou de facer nunca, outra facía o deixouno de facer e volveu a recuperalo, outra xente faino por primeira vez, non? Entón estamos vivindo ese proceso de recuperación tan grande que eu vexo que é dos que máis está a triunfar xunto co Entroido, non? Entón, digamos que de algún xeito puxose de moda. Pero é curioso, non? Que se dá xusto nun contexto de desconexión da natureza, non? Pois eu describiría o contexto tal como o fixeches ti. E o mellor a interpretación é que como a natureza sempre estivo vencellada a nós, agora o que dis estamos como nese punto de desconexión, sabemos
o noso calendario laboral ou formativo, sabemos todas as combinacións de transporte público ou das estradas e non sabemos que herba crece debaixo da nosa casa, non? Claro, Ou como se chaman as plantas que están no xardín comunitario. Hai unha desconexión enorme e o mellor este interese polo noso patrimonio e polas nosas festas, pois tamén ten que ver por esa necesidade que temos as persoas de conectar coa natureza, con claro. estos ritmos, xusto nestas datas que nos din que temos que o mellor baixar o ritmo e esta conexión. Entendo que se unha moda, pois benvida sexa. Pois sí, E pois o sí. A o mí que sí, sí, sí. sempre me xera dúbidas, de benvidas es efectivamente, e aparte penso que tamén, como aquí o abandono do rural deuse moitísimo máis tarde, pois estamos, quero dicir, aínda convivimos con xente que viviu todo iso, pero, claro, realmente tamén ten unha parte de, digamos, teatralización no sentido de hai 100 anos facían isto, por todo isto porque crían neso e acreditaban niso. Hoxe en día hai unha mestura, non? Pero bueno, veremos a ver onde leva todo iso, Sí, non ten que ser malo. sí, como decimos, a cultura non é un fósil, a cultura non é pois como unha fotografía dun momento dado que quede inmóvil, senón que a cultura é algo vivo e vaise transformando, igual que a paisaxe, igual que a contorna, igual que o territorio. O que sí, pois podería ser moi interesante que se entendera o contexto. Claro. Non só o mellor o que apuntas de teatralizar, senón que entendamos todo o contexto, porque as herbas de San Xoán, sen ese contexto cultural, pois perden sentido. O que lle dá poder ás herbas é o contexto simbólico. Claro. Entón, o mellor, a labor que se está facendo de divulgación, a min paréceme interesantísimo, porque este coñecemento, considero que pode ser fundamental para esta reconexión, para esta conexión, e para vivir o San Xoán pois dun xeito diferente, sabendo, como dis, que isto irá pois avanzando e irá tornando polo camiño que as comunidades consideren que ten que ir. Eso Eh, require dunha reflexión, pero efecti eu considero que se está facendo. Efectivamente, totalmente de acordo. Ti falabas aí da divulgación, tamén é importante, non, que a xente siga formándose, aprendendo, etcétera. E precisamente, bueno, tú hai uns meses, non, ves de lanzar un libro conxunto con Rafa Quintía, non, relacionado coa etnobotánica, un libro que me consta que está a funcionar moi ben e que tamén digamos, contribúe niso, non, en poder coñecer e aprender, non? Sí, o libro tiña como un obxectivo, tiñamos un obxectivo como moi claro, que poñer en valor todos todos os remedios que nos foron contando e que lle foron contando a Rafa ao longo de moitísimos anos, non? Estos remedios naturais, medicinais, esta etnobotánica tradicional tan nosa, pois poñelos en valor dun xeito actualizado. Non é unha recollida de remedios, por exemplo, que falábamos antes do estalote, non? Non aparece o estalote, porque agora sabemos que o estalote pois ten unha toxicidade. Entón, o Claro. que fixemos foi coller toda esta tradición e pasala como se fora cun cribo da fitoterapia e da farmacoloxía actual. Entón, unir estes dous mundos que para nada están separados, unilos e, pois,
establecer unha serie de remedios para as nosas doenzas comuns a través coa base, coa alicerce da medicina tradicional. Entón, o libro pois nos fala de como ir a recoller as plantas, de como secalas na nosa casa, almacenalas con todas pois con todos os detalles para que quen se inicia neste mundo pois lle saia perfecto e ben, e como utilizar estes remedios. Entón, é unha forma de conectar coa tradición, é unha forma de poñer en valor todas estas persoas que transmitiron os seus coñecementos dun xeito pois máis actualizado e máis dos tempos que nos toca vivir. E que, por certo, eu recomendo a xente mercar tanto na, bueno, podes facelo na web de Aborigine como na web de Orgullo Galego, que é un libro moi interesante que me consta que está a funcionar moi ben e que está tendo un gran resultado. Levamos casi unha hora, casi, e así que vamos a deixalo aquí. Penso que tocamos temas moi interesantes que darían para poder seguir afondar máis nunha segunda conversa, non? E nada, quero agradecerche pois, que estiveras neste podcast de Orgullo Galego, agradecer pois, toda a información que nos estás achegando, que nos estivestes achegando, e tamén, por suposto, convidarte a poder facer máis adiante unha segunda parte que seguro que a xente que nos escoita quedou con ganas de poder seguir afondando máis nesas plantas, nesas ervas, non? Moitas gracias, Borxa. E a xente que nos estades a escoitar, como sempre, tedes isto subido en iVoox, en Spotify, en YouTube, podedes escoitalo aí vades a topar moita máis conversas, moito máis podcast relacionados con San Xoán e tamén con outros temas. Agardo que vos gustase e que vos parecese interesante. Cando estedes a escoitar isto, posiblemente se estemos aí casi nos días de San Xoán, ou non, pasarían xa semanas, meses, non o sabemos, porque este podcast queda xa subido para case sempre ou mentres dure polo menos a plataforma. Así que nada, darvos as grazas e seguimos tamén preparando novos contidos. Moitísimas grazas. Chao.